Dado que as propostas electorales triunfaron nas urnas, somos conscientes de que esas promesas electorales hai que cumplirlas. E precisamente por eso, no día de hoxe, o Partido Popular de Galicia ven de constituir a Comisión de Seguimento do Programa Electoral. Pasaron os primeiros 87 días de goberno Feijóo. Supuxeron un cumprimento do prometido na campaña electoral. Pero para garantir que as promesas se van a seguir materializando, o PP empeza cumprindo os seus propios estatutos. Os estatutos do noso partido, resultado do Congreso celebrado no mes de maio, establecían a necesidade de crear e de poñer en funcionamento unha comisión de seguimento do programa electoral. Un organismo que se vai a encargar de controlar o grado en que o goberno cumpre as promesas electorales que lle serviron para ganar un proceso electoral e que tamén vai a ser útil para marcar suxerencias en canto ás prioridades de goberno para Galicia. Esta comisión, constituída no día de hoxe, vai a traballar ao longo dos vindeiros días elaborando informes e dictames sobre as medidas que executou o goberno ata o momento e o seu calendario de actuación vai a quedar definido precisamente nas reunións que se desenvolvan nos próximos días. Aí marcarase tamén unha periodicidade para a presentación desos traballos e informes que ademais teremos moi pronto, nos próximos días, o resultado precisamente desos primeiros traballos. A documentación que se aporte por parte de diferentes vocais nas diferentes áreas vai servir precisamente ao goberno como brúxula
para ir vendo se o camiño que sigue é o axeitado. O Executivo non dubidamos que coñece perfectamente as súas obrigas cos cidadáns, pero tamén entendemos que contar cunhos informes externos allea á propia estructura interna do goberno é importante. A Comisión, polo tanto, pretende aportarlle luz ao goberno para que saiba a onde debe ir, por onde non debe ir, e que non deixe ningunha soa promesa no tinteiro, ningunha soa promesa sin cumplir. Iso é atender a responsabilidade que lle encargaron os cidadáns de Galicia. Pedimos un 7,1% dos fondos adicionales. Nós non podemos estar de acordo con un borrador que di que Galicia vale casi 7 veces menos que Cataluña. Non podemos estar de acordo. E se pedimos o 7,1% dos fondos adicionales e nos ofrecen o 5,4%, perdón, non podemos estar de acordo. Falamos de 190 millóns de euros máis que a nosa comunidade necesita e que Zapatero non nos quere dar, algo que nos corresponde en xustiza. O problema é que Galicia non está unida na defensa dos nosos intereses. Porque en Galicia hai partidos que se desmarcaron e só ven intereses a nivel nacional por riba dos intereses de Galicia. O PSOE galego, nomeadamente, optou por exercer de fiel lacaio de Ferraz o seu máximo responsable, o señor Manuel Vázquez, optou por exercer de lacaio de Ferraz e vai a vender a Galicia por 30 moedas de plata. Manuel Vázquez parece que está agradecendo cos seus aplausos os desprecios do goberno que está facendo a Galicia en favor de agradecer precisamente as gracias de Zapatero e de Blanco cando lle colocaron a dedo na dirección do PSOE de Galicia. Débese a Madrid
débese ao PSOE de Madrid e non a Galicia. E iso é algo do que se está dando conta perfectamente o conxunto da ciudadanía galega. Por iso, todo Galicia sabe que Vázquez nunca poderá ser o presidente que necesita esta terra.